14 estabelecementos hostaleiros de todo o termo municipal colaboran na campaña Caldo de Gloria, a que este ano se sumou o Concello de Outes para conmemorar o nacemento de Rosalía de Castro. O 23 de febreiro, moitos dos estabelecementos de restauración do noso Concello van adherirse á campaña que promove a Fundación Rosalía de Castro e Hostelería.gal para degustar o caldo de gloria nos seus establecementos. Temos diferentes opcións porque se celebra durante todo o fin de semana. Hai establecementos que farán só o sábado, establecementos que tamén o servirán o sábado e o domingo. O caldo de gloria é un caldo que conta Rosalía nun dos seus poemas de Follas Novas, no que ela fai un caldiño, como lle chamamos aquí, un caldiño lavado, porque non tiña moitas cousas para botarlle o caldo. Ademais de caldo de tapa, repartiránse uns dípticos cun breve resumo sobre a figura da escritora galega máis universal, así como fragmentos da súa obra. Os locais que vos acheguedes podedes atopar uns dípticos que fixemos de Rosalía, onde aparece unha historia breve así da súa vida, para xente que non saiba moito dela, e algúns poemas para que poidan ler. E logo tamén repartimos os manteis individuais que nos mandou a Fundación da Casa Rosalía para que teñan nos propios restaurantes para servir o caldo. E en cada un dos 14 locais que participan veredes na porta o día que se pode degustar. Algúns o sábado, outros domingo e outros ambos os 2 días.